Eu estiven en Gondomar participando nunha actividade de espazo lectura. Estiven porque moi amabelmente me tenderon unha liña de palabras fermosas que chegaron até Ferrol sen faltas de ortografía. Estiven porque sei ler e embarqueime nos verbos, nos adxetivos, nos nomes, nos adverbios que dende a miña casa chegaron a Gondomar nunha singradura de palabras. Atracaron na biblioteca e ali as crianzas mariñeiras de espazo lectura crearon unha marea de esperanza. Crianzas que leen farán un mundo mellor. Crianzas que leen farán que adultos que non leen se sintan avergoñados. Porque sabemos que ler non é só letrar, senón comprender. E a xente que comprende é máis difícil de enganar. A lectura é a sede da sabedoría. E en Gondomar hai sede. No espazo lectura hai sede. Ao afán de navegar pola cultura que nos fai sermos decentes, por sermos nos mesmos. Na biblioteca, os libros son ondas do mar das palabras, do océano da sede, da curiosidade por saber e por gozar, coa maré que provocan as ondas dun libro aberto. Espazo lectura en Gondomar.